Benvidos e benvidas ás terceiras xornadas do Entroido, sobre o Entroido de Galicia, que celebramos un ano máis en Pontevedra, que organizamos dende a Sociedade Antropolóxica Galega, coa colaboración do Concello de Pontevedra, quen queremos agradecer a Concellería de Festas, no? por vir apoiando durante estes anos esta proposta de divulgación cultural, e en este ano tamén especialmente a Concellería de Patrimonio. Está aquí o Concelleiro de Patrimonio Luis Barar, en representación do Concello e da Concellera de Festas, por cedernos este, como se di, marco incomparable para facer unha exposición deste tipo e unhas xornadas tamén sobre un dos pilares fundamentais da nosa cultura. Non me estenderei moito para dar paso ao resto de participantes que temos hoxe, pero sí quería facer unha pequena reflexión, non? Sobre o pouco valorado que temos o Entroido, malia que algúns pensen que o Entroido coñecemos todo, que está moi valorado, que o potenciamos moito, é unha visión errónea. O pouco valorado que temos, na nosa opinión, o que é a festa máis importante do ciclo do ano dentro da cultura popular galega e posiblemente en Europa, como así o teñen o entenden a maior parte pois dos investigadores e antropólogos europeos, non? E fago isto porque unha das características do tempo de Entroido, do carnaval, en moitos sitios tamén era ter a licencia da sátira social, non? No sentido de que Maliatero Entroido, na miña opinión, máis rico e máis diverso de Europa pola bueno, polifonía, non, de figuras que temos, curiosamente o máis descoñecido. Nos creemos que se o coñece todo o mundo, pois casi ninguén, ou moi pouca xente, incluso expertos fora de Galicia, coñecen o Entroido galego, co cual algo estamos facendo mal. Ata tal punto de que cando veo aquí os corresponsais de National Geographic a facer un especial sobre o Entroido en Europa, sobre o carnaval europeo, hai un ano, un collo especial, e ve máscaras de Zamora, por suposto, de Cantabria, de Navarra, do norte de Portugal, de toda Europa, e non hai ninguna máscara galega. Outro exemplo é o que aconteceu este ano pasado, no Museo das Civilizacións de Europa, que está en Marsella. Nos traballamos directamente con eles, mandándolle material para esa exposición, que era o mundo ao revés. Unha exposición que xiraba en torno ao Entroido en Europa como festa fundamental, non, da nosa cultura. A propios responsables do museo sabían perfectamente que na Península Ibérica habían os caretos do norte de Portugal, os entroidos de Zamora, a Vijanera, todos, pero quedaron sorprendidos cando viron a potencia cultural do entroido galego. Sorprendidos hasta tal punto de que decidiron usar como imaxe iconográfica desa exposición unha personaxe, un oficiante do noso entroido, como era un peliqueiro, e ocupaba toda a fachada do edificio. Este ano, o museo máis importante do Entroido de Europa, que é o de Vinche, en Bélxica, volveu a pedir material. Entón, que unha asociación cultural este provendo de material audiovisual promocionando o Entroido galego a nivel internacional, ante a ausencia de calquera administración da Xunta, que é a que ten que fomentar eso,
é que algo mal estamos facendo. A exposición do Museo da Civilización recibiu 3 millóns de visitas durante o verán que durou. 3 millóns de visitas. Vale? Claro, falamos de Francia, un país civilizado, entón teñen o Museo das Civilizacións na dársena de transatlánticos do Porto de Marsella. Nos temos un centro comercial. Centro comercial, un Mediamar e un sitio onde comprar tabaco de contrabando. Bueno, veremos cada un o que quere ofrecer ao exterior. Bueno, rematou un momento de sátira e crítica e vou dar a palabra a Luis Vara, concelleiro de Patrimonio, para que diga o que quera. Ben, pois digo que comparto o que dixo Rafa Quintía sobre a escasa valoración que temos das nosas propias tradicións culturais, ás veces, non? É certo que temos moita riqueza cultural e que temos moita riqueza etnográfica e que estamos tamén inmersos nesta onda uniformizadora, non? Que fai que se vaya perdendo... Bueno, que se vou falar de pé. Estou máis cómodo, así vexo vos máis. Bueno, que nunha onda, como decía, uniformizadora que fai que se perda esa diversidade, esa riqueza que teñen estas manifestacións culturais, o que se chama patrimonio inmaterial, non? E que, ademais, se focaliza a atención, ás veces, nalgúns, sobre todo nos antroidos ourensáns, e que se perda toda esa riqueza de matices, non, que ten o antroido galego. En todo caso, como eu non son experto na materia, o que quero, sobre todo hoxe, é dar a benvida en nome do Concello, en nome da Concellería de Festas e de Patrimonio Histórico. Teño que disculpar a ausencia de Carme da Silva, que non podía estar hoxe aquí, por motivos familiares, pero, en todo caso, agrádanos moito que se optase por este espazo para facer a exposición e para facer as xornadas, porque é un espazo que pensamos que está desaproveitado, é un espazo que ten moitísimas posibilidades, que unha parte da cidadanía pontevedresa aínda non coñece, e, desde logo, que se enche de colorido e de contidos con esta exposición e con estas actividades, non? E, a pesar das limitacións que ten de capacidade e de, como vedes, de amplitude, pois é certo que é un espazo un pouco frío tamén, pero é un espazo que queremos potenciar como acolledor deste tipo de actividades e, sobre todo, tamén de exposicións. Eu creo que agora, con estas xornadas, ábrese, de alguna maneira, unha etapa nova no CITA. Esperemos que se encha de novas actividades como esta. De feito, para o mes de marzo temos tamén prevista outra actividade que ten certas relacións tamén coa que temos hoxe aquí, porque trata sobre un proxecto moi bonito que se está facendo nas parroquias de Pontevedra, que ten que ver coas tradicións máxico-religiosas. O ano pasado fixo un documental sobre o mundo dos pastequeiros e de outras tradicións máxicas e curativas da terra de Tomeza. Este ano vais a facer sobre a terra de Salcedo, que é unha terra de maravillas tamén, e vai haber tamén aquí unha exposición dese tipo de obxectos e elementos, non? Polo tanto, xa vos convido a partir do 15 de marzo tamén. E, por último, o que quero facer é un recoñecemento expreso ao labor que está facendo unha asociación cultural como é Saga, cubrindo a veces un baleiro que non enchen as administracións, e enriquecendo a programación do Antroido de Pontevedra xa desde fai 3 anos con estas actividades que prolongan as actividades da programación do Antroido, que nos permiten, ademais, adquirir coñecementos non só coas xornadas, senón tamén cun instrumento moi valioso como son as publicacións que se están facendo, e que é unha asociación que, con moi poucos medios, con poucos recursos, pero con moito entusiasmo, con moito traballo, con moito compromiso e con moito amor pola nosa cultura e pola cultura popular, pois está facendo que o Antroido galego, como dixo antes Rafa Quintía, traspase fronteiras e chegue a moitos museos europeos, non? E se vexa recoñecido. Eu creo que houve un momento, fai uns anos, que houve unha grande oportunidade para proxectar internacionalmente a riqueza dos nosos Antroidos, que foi a candidatura do Patrimonio Inmaterial Galego-Portugués para ser recoñecido como Patrimonio da Humanidade, que era unha candidatura moi extensa en canto as propostas que facía, pero aí estaba tamén toda a nosa riqueza festiva e a nosa riqueza de Antroido. Así que esperemos que no futuro poidamos seguir con esta candidatura e, ao mellor, focalizala máis neste tipo de manifestacións que son xenuínas e que son propias da nosa cultura e tamén da cultura norte de Portugal e que terían, desta maneira, un recoñecemento internacional e unha proxección moito máis grande. Polo tanto,
Parabéns a Saga, benvidas e benvidos a estas xornadas. Moitas gracias. Presentamos agora as actas do ano pasado. Sempre nas xornadas de cada ano presentamos a publicación que contén todas as ponencias das xornadas anteriores e que incluye un DVD cos vídeos que grava aquí os nosos compañeiros, non? Eu creo que é unha ferramenta importante para seguir afondando no coñecemento do noso entroido, porque aparte do que se diga aquí, sempre nas actas van ampliadas e a veces van anexos, se van artigos a maiores, e bueno, é unha ferramenta interesante para quen lle guste, pois estará disponible ali a entrada para adquirilo. Non me vou estender máis, porque tampouco cuestión de roubarlle tempo aos nosos contertulios, simplemente decirvos de pasada o que contén estas xornadas, pois para se alguén está interesado en algún tema que os saiba. Hai un traballo sobre a danza dos labregos, unha proposta de recuperación dun entroido tradicional dunha parroquia de Pontevedra, de Marcón, un traballo inicial que este ano se completou, que do noso compañero Xosé Anxo Rosales, e que mañán dentro das xornadas presentaremos esa monografía. Hai unha ponencia de Olimpio Arca sobre os xenerais do Ulla, hai un traballo de Pablo Carpintero sobre o son do entroido tradicional galego, temos unha lembranza, un in memoria, no? Sobre o mítico sastre Francisco Añel, non? O sastre de Castro de Laza, unha ponencia compartida entre Miguel Losada e Félix Castro. Antonio Reigosa nos falou do entroido mascarado, A vida venza a morte, traballo sobre todo ese mundo simbólico do entroido. Xosé Núñez Varela falou do entroido da Mariña, dos Condes. Carme Pernas, do entroido singulares da provincia de Lugo. E despois, ben resumido, pois hai un par de engadidos máis, de adendas, sobre unha ampliación sobre o traballo que fixo Xosé Rosales sobre as madamas e o sacrificio galo, o entroido tradicional de Cobres, en Vilaboa, recuperando a danza e a melodía, e un traballo meu sobre os buches, que é unha máscara tradicional do entroido de Lanzarote, que ten moitas similitudes con algunhas das que temos aquí, e que, quen sabe, se algún mariñeiro non la levou para aí. Pero bueno, para sabelo, tendes que ler as actas. Nada máis.